e mellorar as súas condicións. Hoxe celebramos estas segundas xornadas do Día da Muller Rural, organizadas pola Asociación de Amigos do capítulo Serenísimo do Viño Albariño Rías Baixas. Inaugurará nun anaquiño estas xornadas a xefa territorial da Consellería de Emprego e Igualdade, dona Marta Mariño. Contaremos tamén coa charla de dona Eugenia Medina sobre muller no mundo rural do século XXI. Ela é presidenta da Asociación Galega de Mulleres Rurais. Finalmente tamén faremos unha mesa redonda na que participarán a propia Eugenia Medina, tamén Rocío Freira, vicepresidenta do CRAEGA, o Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica, Lorena Vence, xerente da empresa Avega, e Loli Calvo, a quen xa imos dar a benvida para abrir estas xornadas. Loli Calvo é presidenta destas bodegas Condes de Albarei, onde ingresou no 2006 como membro do Consello Reitor e dende hai 7 anos exerce de presidenta da cooperativa. Condes de Albarei é unha cooperativa vitivinícola de 400 socios que producen viño albariño para 40 países. Tamén é presidenta, Loli, da asociación Nosas Mulleres, unha asociación de mulleres de cooperativas agroalimentarias de Galicia, dentro da AGACA, a Asociación Galega de Cooperativas Agroalimentarias. E tamén é vicepresidenta de ANCAE, a Asociación de Cooperativas de Mulleres a nivel de España. Sen máis, damos a benvida e un forte aplauso a Dolores Calvo, presidenta de Bodegas Condes de Albarei. Albarei. Bueno, moi bons días a todas, a todos. Darvos a benvida en nome de toda a Sociedade Condes de Albarei, que é a quen represento, que esperamos que teñamos unha xornada moi agradable para todos, que esteades a gusto, que vos sintades na vosa casa, que como nos gustaría que acabedes o día, non? Que sea unha xornada de celebración, que sea unha xornada de celebrar o Día da Muller Rural e a mellor maneira, por fin, é de poder facelo xuntas presencialmente, non? Que é algo que creo que toda a sociedade estamos desexando. Indudablemente é un placer para nós acollervos aquí e, bueno, quixera vou a saudar, espero non esquecerme de ninguén, primeiramente, pois as autoridades, Marta Mariño, como xa presentou, xefa territorial da Consellería de Emprego e Igualdade, dona Eugenia Medina González, presidenta da Asociación Galega de Mulleres Rurais. Temos por aquí tamén a don José Manuel Corestouriz, presidente da Autoridade Portuaria de Vilagarcía, e a toda, ou casi toda, a directiva da Asociación do capítulo Serenísimo, encabezada por o presidente don Manuel me disculpades, autoridades, socios das asociacións de mulleres rurais, socias de Condes de Albarei que hai por aquí, amigos, amigas, esperemos que pasemos un bo día e sede moi benvidos. Tamén saudar as poñentes que non as vin por aí, que nos acompañarán despois. E, por suposto, Fátima, gracias pola presentación. Ben, darvos, achegarvos ata aquí a contribuir a visibilizar o papel da muller rural, do seu traballo e da aportación á sociedade para esta xornada. Perdonade porque eu non estou nada habituada a ler, máis ben a falar, pero, bueno, como tiña un límite de tempo, vou a
a función e contribución decisivas da muller rural, incluída a muller indígena, na promoción do desenvolvemento agrícola e rural, a mellora da seguridade alimentaria e a erradicación da pobreza rural. O papel da muller é esencial á hora de sustentar os fogares, contribuye á produción agrícola, á seguridade alimentaria, á nutrición adecuada, á xestión da terra e dos recursos naturais. Temos por diante grandes retos no rural. Quizais os máis importantes é a despoboación das nosas aldeas, dos nosos povos. Aquí no Salnés, creo que a maioría somos desta zona, non o percibimos moito. Estamos nunha zona moi poboada, moi ben comunicada, con moitas posibilidades económicas, pero no resto de Galicia, ou hai zonas de Galicia onde isto hoxe en día xa un problema, e non digamos en moitas provincias de España. Outro problema que temos no rural é a falta de relevo xeracional, e iso sí nos afecta a todos. Tamén a baixa participación das mulleres nos órganos de goberno da vida pública en xeral. Nos, desde aquí, como estamos nunha cooperativa, e eu o que máis me influye directamente, o que máis coñezo, é un problema que temos nos consellos reitores das cooperativas tamén. Como afrontamos esta situación? Desde logo necesitamos mulleres xóvenes e formadas no rural. Temos que atraer e ofrecerlles un medio de vida atractivo con servicios, garderías, centros como se nos veu dicindo durante moito tempo que o rural era para o que non servía para outra cousa. E creo que de unha forma ben intencionada se nos dixo estudia, fórmate para ter un futuro mellor, da terra non se saca nada, as vacas só dan patadas. Eu non sei se vos sona isto, pero me parece que é un discurso que recibimos, non? E iso, bueno, por moi ben intencionada o que fose, baixo o meu punto de vista, pois foi un erro, non? Porque o rural necesita xente competente, xente formada, e se queremos ter un futuro. Entón, ao mellor o discurso temos que ir cambiando con que fórmate, estudia, profesionalízate e pon en valor e saca todo o que os anteriores traballaron e se esforzaron por ter, para poder vivir dentro das nosas parroquias, dentro das nosas comarcas e dos nosos recursos naturales que temos, moitos e bons. Conseguir que as mulleres aumenten a súa participación na vida social do seu pobo, do seu concello, formando parte, pois, dos concellos, dos clubs deportivos, das asociacións veciñales. Así como nos consellos reitores das cooperativas, é un reto que creo que debemos plantexarnos. É un obxectivo que desde, antes me presentaban, pois, nas asociacións nas que estou, como Nosas Mulleres en CAE, pois é un reto que temos, non? E sobre o que traballamos. Conseguir que cada vez haxa máis mulleres formando parte da vida pública, da vida, digamos, do día a día nos gobernos, sea de cooperativas, sea dun concello, sea que academos pois unha igualdad de oportunidades e que formemos unha sociedade, creo que máis equilibrada e máis xusta. Nos tentamos visibilizar a muller
como empresaria, como directiva, como profesional e como traballadora, en todos os ámbitos económicos, sociais, dentro do mundo da sociedade. Asociacións, o traballo en asociacións como as que pertencedes, pois son fundamentales para isto, para dar esa visibilidade do traballo da muller, do seu día a día. Eu a situación, poucos datos, pero creo que son importantes. Se non teño malos datos, aproximadamente un 34% da poboación aquí en Galicia se localiza en núcleos rurais. E un 49% desa poboación somos mulleres. Referente un pouco ao mundo no que estamos, aquí estamos nunha cooperativa, así que permitídeme que faga referencia a esos datos, que son os que teño. Un 54% da titularidade das explotacións agrogandeiras que hai en Galicia pertence a mulleres. Somos socias, un 54%. Sin embargo, na actualidade temos un 22% de mulleres nos consellos reitores das cooperativas e un 4% na presidencia. E isto, ainda que pareza un dato que, bueno, pois é bastante animoso, no sentido de que en Galicia quizás estamos bastante mellor que noutras zonas de España, hai 10 anos estes datos eran a metade. Así que quero con isto tamén indicar que se está traballando e que se está traballando en positivo, que se están conseguindo moitas cousas, pero estamos conseguindo entre todos, nese traballo pinguiña a pinguiña, na aportación de cada cual, e indudablemente é un traballo que non podemos facer só as mulleres, é un traballo da sociedade, non? E indudablemente hai moitos homes comprometidos tamén con esta labor e con estes obxectivos. Por que sucede isto? Máis as responsabilidades familiares, o doméstico, o cuidado da familia, a organización doméstica, dos fillos, dos pais, en fin. Traballamos fora da casa e cando acaba o día non temos tempo para participar en reunións, para participar en ocupar cargos. Moitas veces non nos queda tempo para o lecer propio, non? Para nós mesmas. Noutras ocasións, pois, porque ao mellor hai un pouco de medo en dar o paso. A miña experiencia personal me indica que cando nos consellos reitores das cooperativas ou nas comunidades de montes, hai mulleres dentro do cargo, ocupando cargos, vamos, anímanse máis mulleres a ir ás asambleas, a ir ás reunións, a participar. Eu creo que vaise abrindo camiño e iso, bueno, pois é un traballo lento, pero é necesario. Tamén moitas veces falta, hai como un certo medo a ocupar espacios públicos, é dicir, ocupar cargos e ter visibilidade, digamos, pública. Isto tradicionalmente, sobre todo, supoño que en máis zonas, pero aquí en Galicia foi sempre tamén un ámbito máis ocupado polo home, non? E entón parece que se a muller é que vai á reunión ou a muller é que vai a... parece que o home quedaba menospreciado ou nun segundo tal, cando non ten que ser así en absoluto, non? Que solucións podemos aportar? Que expectativas podemos ter para ir cambiando isto?
Pois eu creo que traballar a conciliación e a corresponsabilidade. A conciliación para poder permitir que tanto homes como mulleres poidan colaborar na casa, pero tamén ter o seu ámbito personal fora, o seu ámbito público. E, desde logo, corresponsabilidade para que non teña que a muller salir da reunión, bañar aos nenos, cambiar os avós, en fin. Si queremos unha sociedade máis equilibrada, todos temos que compartir e asumir as responsabilidades domésticas, as responsabilidades familiares. Cando iso se consiga, quizá iso melloratos como que hoxe estamos celebrando, pois xa non teñan sentido o ter asociacións específicas para fomentar, para empoderar a muller. Por que? Pois porque xa estaremos nunha sociedade que non hai un sector que este, digamos, en minoría, en desequilibrio. A formación é básica, a educación é fundamental, é de onde parte todo. E eu creo que hai un factor tamén, e aquí o fago como autocrítica, creo que as mulleres tamén temos que aprender a saber delegar. Ás veces estamos tan habituadas a asumir todo que pensamos que a outra persoa na casa non vai a facelo como a nós, non vai a facer a comida como a nós, non vai a coidar os nenos como a nós, e claro, como lle vou deixar facer porque non sabe. Bueno, pois sí, sabemos todos aprendemos e todos temos capacidade para facelo. A veces hai que confiar un pouco máis e hai que deixar que os demais tamén experimenten outros campos e vivan outras experiencias que eu creo que para os homes tamén son moi positivas. Creo que se gañou moito, nós gañamos neste aspecto, pero creo, e isto quero dicir como algo moi positivo, creo tamén que tuvemos certas ventaxas nos tipos de relacións humanas, a relación cos fillos, a relación cos pais. Cando coidas a alguén, creas un vínculo moi personal, moi íntimo. E iso os homes ás veces o perderon, porque tamén se lles mentalizou de que non podían ser sensibles, non podían coidar os bebés, non podían. E creo que algúns hoxe o están vivindo cos netos, non? E que están descubrindo un mundo e oxalá o vivan tamén, porque coidar e atender acaba devolvéndoche moito positivo, non? Bueno, o que quero rematar con unha visión optimista. Avanzamos moito, non o suficiente, pero isto non foi froito de casualidade, foi feito de traballo, foi feito de esforzo, e hoxe temos aquí unha representación clara dese traballo do día a día. Son moi importantes, desde logo, as administracións, a legislación, todo tipo de actos como este que se agradecen, a Asociación do Capítulo Serenísimo que o organice e que visibilice o día de hoxe. Pero eu creo que o fundamental é ese traballo que nas asociacións de mulleres rurais, nas asociacións de calquer tipo, no día a día se vai facendo, poñendo en valor o esforzo, o traballo, a dedicación e a aportación que durante tanto tempo se fixo a sociedade e que creo que é xusto que a sociedade empece a recoñecer, non? Por tanto, esa choiva miudiña, ese orballo que vamos creando, non pensedes que non ten froitos, vai dando os seus froitos, e eu confío e creo que detrás veñexa tamén xeracións moito máis formadas e que isto non tardará moito en ter un equilibrio e en ter un futuro dentro do rural, ter un futuro en igualdade. Animos a seguir traballando para acadalo e feliz Día da Muller Rural. Moitísimas gracias. Xornada
a cargo de dona Marta Mariño. Ela é a xefa territorial de Consellería de Emprego e Igualdade en Pontevedra, é responsable das políticas de emprego e igualdade na provincia, referente para as mulleres de Pontevedra na administración, e falarnos pois da previsión e idea desta Consellería para a muller rural. Un aplauso. Socios, socias e a todas vosotras. Gracias por deixarme compartir esta xornada con todos. Gracias por darme un oco na vosa celebración. Hoxe agardo ser unha voz máis que espero que contribúa ao crecemento empoderado de todas as mulleres que nos escoiten, que nos lean ou mesmo que miren os nosos actos. Que é para mí unha muller rural no século XXI. Sen dúbida, a muller no mundo rural foi ao longo da súa historia e será un axente de cambio. Factores como o arraigamento ao seu lugar de nacemento, a importancia de manter a familia unida, fan que a muller loite por permanecer no seu pobo, na súa aldea ou no seu lugar de nacemento. Transmite estabilidade, emprende sen medo e participa activamente nos problemas da comunidade. É solidaria e integradora. De sempre o perfil da muller rural estivo vencellado ás labores de gandaría, de pesca, de agricultura. Mulleres madrugadoras e sacrificadas que asumían a carga do campo e do fogar, sen recoñecemento real. Progresamos na organización do traballo e hoxe podemos mirar como a muller rural dirixe cooperativas, preside fundacións e asume un papel moi importante na xestión da economía. Os nosos povos xa non son pasado e tradición, son futuro, innovación e núcleo esencial de desenvolvemento da nova economía verde. Hoxe, en tempos de pandemia, dende as cidades se mira o rural dunha maneira diferente. Se comeza a apreciar o importante que é ter alimentos para o conxunto da poboación e non depender das importacións. Se aprecia o que son os espazos abertos, sans, saudables. Se aprecia o que é unha vida nunha comunidade que che coñece, che protexe e che coida. Esa é a nosa gran xanela de oportunidades. Hai que apostar polas economías locais, pola economía circular. Necesitamos apostar pola artesanía, pola cultura, pola tradición, como sectores económicos estratéxicos para a diversificación da economía rural. Cada vez hai máis mulleres que emprenden no rural outro tipo de negocios diferentes das asociadas tradicionalmente a este medio. Atopamos explotacións ecolóxicas, alimentación orgánica, cosmética natural, roupa, novas tecnoloxías como programación ou incluso inteligencia artificial. As federacións xa matizan que se observa no mundo rural galego como as mulleres encabezan un emprendemento relacionado coa innovación, co coidado do entorno, coa sustentabilidade e coa ecoloxía, unha reivindicación da tradición, dos oficios e da cultura, e que crean valores engadidos moi potentes. Así é como atopamos novos perfils de muller rural. E, por suposto, que temos que traballar no relevo xeneracional, xa o decía Loli, na loita contra o despoboamento e o envellecemento. Iso só se consegue atraendo xente nova que vexa no rural unha oportunidade de vida, de traballo e de futuro. Para iso é imprescindible avanzar, entre outras moitas cuestións, na digitalización, reducir a fenda digital, tanto física, pero tamén a fenda xeneracional e de xénero. No 7º Plan Estratéxico de Galicia para a Igualdade de Oportunidades se destacaba como o crecemento intelixente e sustentable que procuramos para Galiza precisa do potencial de todas e de todos. As mulleres sumamos talento e abrimos camiño, polo que continuaremos traballando no fomento da creación de postos de traballo para a poboación femenina e favorecendo tamén o emprendemento dende a innovación como un motor de cambio do conxunto da nosa comunidade, con especial atención ao medio rural no que estamos agora. O Plan para a Promoción das Mulleres no Medio Rural pretende dar resposta como obxectivo fundamental
a promoción e desenvolvemento das mulleres nos ámbitos rural e pesqueiro. A través deste instrumento se quere prestar atención ás mulleres do medio rural como actores dun desenvolvemento equilibrado e sustentable do territorio, mellorando as súas condicións de vida e traballo e contribuindo a derrubar os obstáculos que limitan o desenvolvemento das súas expectativas laborais, sociais e económicas. Este plan conta con unha serie de eixes de actuación que xa os coñeceredes do voso día a día e do situación de dificultade económica, unha alternativa ao mercado laboral por conta allea que cada vez valoran moito máis as mulleres é a do autoemprego. Galicia é unha das comunidades con maior peso de traballadoras autónomas. Trátase de autoemprego maioritariamente creado no sector servizos, pero tamén cun peso moi importante no sector agrario. En ámbitos como o rural, o incremento do autoemprego foi particularmente notable tamén en colectivos con dificultades de inserción sociolaboral. Foi a primeira opción de mulleres emprendedoras que quixeron poñer en marcha un proxecto autónomo en forma de iniciativa empresarial. En ambos casos, é preciso desenvolver axudas de estímulo ao emprendemento e ao liderado empresarial das mulleres. O papel destas mulleres que por diversas razóns iniciaron a actividade emprendedora no desenvolvemento dos seus concellos e dos seus sectores de traballo é evidente. O sector agrario, o forestal, o acuícola ou o pesqueiro son bons exemplos e neles é preciso seguir incidindo. No ámbito rural, o emprendemento femenino pode traducirse non soamente na dinamización económica da zona, senón tamén na revitalización demográfica. Así, a presencia da muller no rural, como decíamos antes, demostrou ser clave para evitar o despoboamento, a masculinización e o envellecemento da comunidade. A muller traballadora e habitante do rural terá especial protagonismo no próximo Plan Estratéxico de Igualdade que estamos a elaborar, é o 8º Plan Estratéxico. Este plan mira cara a unha muller que decide vivir e traballar no campo e que posúe características propias e diferenciais, ás veces descoñecidas polo lado urbán, xa que estamos nun momento onde o rural merece unha oportunidade que por demografía e por talento vai ter nome de muller. O Goberno autonómico traballa intensamente a prol da igualdade de oportunidades en materia de acceso ás condicións de emprego, ademais do apoio ás opcións tanto educativas como culturais, de ocio e de acceso a tecnoloxías, servicios e infraestructuras. O empoderamento das mulleres rurais, o traballo a prol do fornecemento da súa participación e inserción laboral e asociativa son claves para entender un rural próximo con garantía de futuro e cohesionado en base a unha redución da fenda de xénero existente no emprego e no emprendemento. Gustaríame incidir de xeito especial na participación da muller rural nos postos de dirección. Dentro dos sectores onde xa temos asociadas as mulleres, onde queremos estar? Queremos axudar a mellorar a súa formación e queremos mellorar a mellorar a súa autoestima, para que poidan chegar a acceder a postos de responsabilidade. As mulleres xa veñen participando activamente nos distintos eidos social e cidadán en moitos ámbitos e dende hai moitas décadas, mesmo séculos. Influencia das estructuras sociais, políticas, económicas e profesionais, ao tempo que se potencia o seu liderado. O fomento do liderado femenino pasa nun primeiro paso por fomentar o empoderamento individual, tendo en conta a diversidade. Compre para iso desenvolver accións por medio das cales as mulleres aumenten a súa capacidade de configurar as súas propias vidas
e o seu contorno, e de conseguir unha evolución na conciencia sobre sí mesmas e no seu estatus, sen necesariamente copiar modelos de poder. Retomando o concepto de teito de cristal, é preciso traballar en prol dunha presencia equilibrada de mulleres en postos de decisión en todos os ámbitos, político, económico, cultural, social e profesional. Se as mulleres representan algo máis da metade da poboación, unha organización que non as teña en conta no seu Consello de Administración ou na súa xunta directiva non incorporará na súa filosofía a perspectiva das mulleres e non representará, polo tanto, a sociedade no seu conxunto. Distintos estudos xa poñen de manifesto que as empresas onde polo menos hai un 30% de mulleres en postos directivos son máis rendibles que aquelas que carecen de presencia femenina. Por unha parte, un instrumento de igualdade tan poderoso como a negociación colectiva debe impulsar a presencia femenina nos distintos órganos de representación e nas partes implicadas, ademais de garantir a transversalidade de xénero na súa actividade. Por outra, a búsqueda de paridade e da presencia de mulleres nos máis altos niveis dos eidos económicos, político ou social deben animar as medidas de impulso ao liderado femenino. E cando falamos de liderado, estamos a referirnos a axentes destacados de desenvolvemento que marcan tendencia e fan, neste caso, que outras mulleres queiran seguir o seu exemplo. Un exemplo que promova accións que desencadenan en prosperidade, desenvolvemento e riqueza social e económica. Este liderado é particularmente difícil no mundo rural, a pesar do inxente traballo realizado nel polas mulleres como motor de desenvolvemento, polo que deben establecerse unhas liñas específicas que promovan a presencia de mulleres nos órganos de decisión. O que é evidente é que a sociedade actual enfróntase a novos e profundos cambios, onde o liderado femenino vai a ser unha peza clave para promover novos camiños de innovación, desenvolvemento e prosperidade. Sen dúbida, aproxímanse cambios importantes, onde tanto o liderado femenino como o masculino complementaránse e se integrarán para formar o liderado do futuro, sempre dende un punto de vista de igualdade, collendo o mellor de ambos os xéneros. Resulta tamén imprescindible, contando con esta cooperativa e todas as asociacións que representades, promover a presencia de mulleres no tecido asociativo con carácter xeral e moi particularmente no ámbito rural, tanto nas bases, onde tradicionalmente sempre estivestes, como no nivel directivo, onde estades e aínda estades en menor medida do que deberíades estar. Se o asociacionismo na sociedade civil é moi importante, onde as mulleres deben estar presentes, non ten menos importancia o asociacionismo profesional, no que se conxugan tanto a participación cidadá como o emprego, que é un tándem imprescindible no contexto actual no que as mulleres deben, por xustiza e por dereito, ter unha voz protagonista. É fundamental que as mulleres que traballan nos sectores agrario, gandeiro e pesqueiro estean representadas en todos os órganos de decisión, na medida en que estean presentes neles de xeito moi importante a nivel profesional e lideran o seu desenvolvemento coa súa actividade. A presencia na actividade no asociacionismo debe traducirse na presencia en estructuras de decisión. O papel das mulleres novas neste reto é fundamental. A Xunta está convencida de que para mellorar a situación das mulleres rurais é fundamental entender o seu valor, fomentar a súa visibilidade e impulsar unha igualdade real de oportunidades en materia de acceso e de condicións de emprego, así como impulsar a súa capacidade para emprender e promover condicións que faciliten a conciliación da vida personal, familiar, laboral, nun escenario de corresponsabilidade. As mulleres rurais moitas veces non son soamente as titulares de explotacións gandeiras, senón tamén as que as traballan e as gobernan, polo que son elas as que deberían de participar con voto directo na asamblea da cooperativa, onde se dirimen as decisións empresariais máis importantes e que van a afectar plenamente as súas explotacións. Así, unha constante nas medidas desta administración que represento hoxe é a idea de que é necesario fomentar e promover o protagonismo femenino na toma de decisións no medio rural, co fin de que as mulleres alcancen a representatividade que equitativamente lles corresponde. Entre as actuacións que ten en marcha a Xunta de Galicia para dar visibilidade e dignificar o papel femenino destacan o programa EMEGA, co que xa levamos 25 anos, e que no ano 2021 se viu reforzado nun 54% máis de orzamento,
chegando aos 3,2 millóns de euros, e que fomenta iniciativas empresariais constituídas e lideradas por mulleres. O programa Emprega Muller, ao que destinamos 3 millóns de euros e que permite a contratación e a formación de mulleres como colectivo prioritario de accións estratégicas para a inserción laboral. O programa Medrando Xuntas, que é un programa formativo para impulsar o talento femenino nas entidades de economía social e que este ano celebrou a súa quinta edición dende o seu inicio xa no ano 2017, formando a máis de 200 mulleres. O programa Son Executiva, que é unha iniciativa coa que se ofrece formación en liderado, creatividade e emprendemento a unas 400 mulleres galegas cada ano, cun investimento de máis de 500.000 euros. O programa Mulleres Sabias, que pon en valor as iniciativas que contribúen a recuperar a memoria e a empoderar as mulleres maiores do ámbito rural. Sementes para a Igualdade, que ten por obxectivo visibilizar e dignificar o papel das mulleres no medio rural. Consiste nunha serie de vídeos que protagonizan mulleres rurais no que contan as súas experiencias. En conclusión, o futuro da muller rural debe estar ligado a modelos de economía verde. Debemos protexer as nosas contornas naturais, sen que eso dificulte as economías locais. Todo o contrario. A protección ambiental, a sustentabilidade, a preservación da nosa biodiversidade deben formar parte da economía local, reportando beneficios ás persoas que habitan o territorio. Empresas como as que tenemos hoxe na mesa redonda, como a Vega e Dona Branca, e outras como Mulloa, na que gandaría, agricultura, bioloxía, farmacia, ciencias empresariais, fotografía e artes gráficas se dan a man na elaboración, neste caso, de cosmética ecolóxica, natural e sostible, son parte deste proxecto de presente e de futuro que as mulleres rurais teñen por diante. Contestando a pregunta que me fixen a mí mesma no inicio da miña exposición, para min, a muller rural do século XXI é unha muller que elixe o medio rural como o seu entorno preferido para establecerse, que quere desenvolver un medio de vida nel, que coñece os medios para conseguilo e que dispón das ferramentas precisas para logralo. Unha muller dinámica, resiliente e chea de ilusión. Moitas gracias. Graciñas, Marta Mariño. A continuación, escoitamos a ponencia de dona Eugenia Medina sobre a muller no mundo rural no século XXI. Dona Eugenia é a presidenta da Asociación Galega de Mulleres Rurais de Galicia e tamén pertence á empresa enolóxica Dona Branca de Valdeorras, que participa en iniciativas para a investigación e o uso das novas tecnoloxías nos procesos de cultivo que melloren a calidade do viño. Adiante, Eugenia. Bos días a todos e a todas, estimada presidenta de Condes de Albarei, xefa territorial da Consellería de Emprego e Igualdade, representantes das diferentes institucións, amigas e amigos. Antes de nada, quería agradecer a oportunidade de estar outra vez nas xornadas celebrando o Día da Muller Rural. Para mí é unha honra poder facelo en este espacio e quería dar as gracias. Hoxe 15 de outubro conmemoramos e celebramos o Día Internacional da Muller Rural, unha data importantísima que nos permite de alguna maneira visibilizar e recoñecer en maior medida o papel fundamental que desempeñamos as mulleres nos povos. Desde os traballos máis cotidiáns aos traballos máis profesionais máis especializados, estamos presentes cada día en eles e para isto xa é un día de celebración. Durante moitos anos enfrontámonos a problemas a diario, conciliacións imposibles, desigualdades, falta de visibilidade, continuos problemas derivados dunha sociedade machista, si cabe un pouquiño aínda máis agravada no mundo rural. Estos problemas probablemente, que levan consistindo con nós durante moitísimos anos, tuveron un pico moi alto en consecuencia da crisis do coronavirus. De repente nos enfrentamos a unha pandemia e este foi un dos maiores retos que nos podemos enfrentar a nivel de sociedade e sobre todo como mulleres rurais. A pandemia do COVID illou aínda máis os nosos povos e sacou a relucir enormes diferenzas de xénero e brechas existentes entre os habitantes do medio rural e do medio urbano.
Algunas das diferenzas máis importantes que pudimos comprobar os que vivimos no rural, unha das máis significativas é a fenda digital. É unha fenda grave e profunda, sobre todo para as mulleres rurais. O empoderamento digital márcase no calendario como un reto primordial para que as mulleres rurais de todas as idades. Cabe apuntar que isto non é solamente un problema de mulleres de máis idade. Eu me teño encontrado problemas de fenda digital en mulleres moi novas que simplemente non tuveron a necesidade de digitalizar a súa vida e poñerse en contacto co mundo digital hasta o momento da presencia da pandemia. O empoderamento digital márcase no calendario como un reto primordial. As armas á independencia que supón o empoderamento digital fan que mulleres rurais de todos os ámbitos e rangos sociais ábranse un mundo no que poder emprender, poder ser independientes, actuar con total liberdade en calquera ámbito social e económico. Dende a Gamur, xa desde o ano pasado, presentamos iniciativas de formación, de empoderamento feminino en general e empoderamento digital en concreto. Estas accións tuveron un resultado maravilloso e eu que as puden vivir desde directamente de tú a tú nas accións que fixemos, dímonos conta que o poder que se lle dá a unha persona que nunca tuvo un acceso ao mundo digital é altísimo. Pequenos feitos, un certificado digital, unha chave 365, pedir cita ao médico, pedir cita á facenda, facer calquera tramitación que nun momento determinado foi moi complicada, non solamente dá unha sensación de independencia administrativa e cotidiana que aporta moitísimo ás mulleres rurais, sino que dá un poder de independencia personal. Non necesitamos en ese momento de nada máis. Temos ferramentas suficientes como para movernos na nosa vida de maneira independiente. Certo tamén é que a crisis do COVID puxo, estaba comentando Marta e tamén Loli, e estou totalmente de acordo, puxo
Ai, pois sí que come. Vale, pois comezamos entón a mesa redonda. Xa coñecedes a Loli Calvo, presidenta daqui destas bodegas Condes de Albarei, e presidenta da Asociación Nosas Mulleres e vicepresidenta de AMCAE, para recordar un pouquiño. Coñecedes tamén a Eugenia Medina, da empresa enolóxica Dona Blanca, e presidenta da Asociación de Mulleres Rurais de Galicia. Imos falar agora nun momentiño tamén con Lorena Vence e agora damos paso a Rocío Freire, que é vicepresidenta de CRAEGA, que é o Consello Regulador da Asociación da Agricultura Ecolóxica de Galicia, encargado de controlar e certificar as producións ecolóxicas de Galicia, e tamén responsable de produción e calidade da fábrica Alibós Galicia, unha das maiores produtoras mundiais de castaña pelada e ultraconxelada. Dá emprego a máis de 100 persoas durante a campaña e 75% delas son mulleres. Rocío Freire, estamos deseando escoitar a túa experiencia como muller rural. Moi ben, moi bons días a todos. Gracias por convidarme a min e a miña empresa Alibós a participar nestas xornadas. A verdade é que é un gusto poder retomar outra vez a vida normal, poder retomar actividades como estas, e xornadas, con público, presencialmente, vendo tanta xente e ao mesmo tempo con todas as medidas de seguridade. A verdade é que é reconfortante. Eu reconozo que é a primeira actividade deste tipo na que participo desde a pandemia, non? Aínda que tamén acabo de regresar de Alemania dunha viaxe de negocios, e tamén teño que decir que é moi reconfortante ver que as cousas cada vez volven máis ao seu sitio, e que xa a xente se move tamén para facer negocios, e que as mulleres, como vamos a tratar aquí, pois estamos aí presentes e ao pé do cañón. Bueno, pois, continuando un pouco ca presentación, por dar un pouquiño máis de detalles, vou explicar un pouquiño pois a miña experiencia tanto na empresa, en Alibós, como no CRAEGA. Alibós é unha empresa que probablemente non coñezan. Está situada na provincia de Lugo, máis ou menos no centro de Galicia. Leva ali implantada máis de 50 anos. Comezou ca transformación, a elaboración de setas de cogomelos silvestres, e nos anos 90, máis ou menos, comezou a transformar a castaña. Ali dedicámonos de forma industrial a pelar e conxelar castaña que vendemos a outras industrias que fan produtos elaborados por todo o mundo. Nos aquí non temos a percepción de que se consuma moitísima castaña, porque a consumimos agora nesta época, nos magostos e nada máis. Pero realmente o mercado da castaña fora de España é moi importante. Hai moitísimo consumo de castañas, é un consumo tradicional asociado ao uso tradicional nas cociñas da xente, non solamente asociada á restauración. Por exemplo, pois países como Francia, como Suiza, Bélxica, Italia, Xapón, Estados Unidos utilizan moitísimo a castaña na cociña. Por dar algún dato, pois, por exemplo, en Francia é moi típica consumilo agora no Nadal ou con carnes de caza. En Estados Unidos agora é Acción de Gracias a finais de novembro, e utilízase como recheo do pavo, que suele ser a cena típica de Acción de Gracias. Xapón é o primeiro importador mundial de castaña, teñen moitísimos postres a base de castaña. Por dar un exemplo da importancia que ten a castaña en Xapón, é que ali o famoso Kit Kat, o snack este de chocolate, ali fano recheo de castañas. Entón, bueno, pois nos levamos, pois xa digo, desde os 90, máis ou menos, dedicándonos á transformación de castaña. Estamos agora mesmo pelando uns entre 7 e 8 millóns de kilos ao ano. Eso son unhas 80 toneladas de castaña ao día,
como 4 trailers de castaña que nos pelamos o día. Mercamos castaña en todos os lugares onde se produce castaña, pois aquí en Galicia, que é o primeiro produtor a nivel español de castaña, máis do 60% da castaña que se produce en España procede de Galicia. Compramos castaña no Bierzo, compramos castaña en Cáceres, que tamén hai unha pequena produción de castaña. Importamos moita castaña de Portugal, porque, aínda que pareza extraño, en Galicia somos deficitarios en castaña. Temos a industria, porque estamos nós como... O noso tipo de industria só existe unha en España, non hai máis. As outras que existen hai outras 2 en Italia e outras 2 en Portugal. E somos deste tipo de pelado e conxelado de castaña, somos as únicas industrias que existen no mundo. Como decía, aquí, aínda que pareza mentira, somos deficitarios en castaña e necesitamos importar castaña para a nosa produción de outros países. Entón, pois, importamos de Portugal e incluso nos últimos anos tivemos que chegar a importar castaña do outro lado do Atlántico, de Chile, por exemplo, que tamén hai unha pequena produción de castaña. Bueno, o proceso é un pouco específico. Non preguntei antes canto tempo teño, o mellor me estou enrollando demasiado. Temos ata 1:30, pero bueno, claro, temos que falar todas, non? Bueno,